One foot in front of the other. You're fighting for bloodlust and a holy war. Listen up, hear the patriots shout. Times are changing. In the end, the choice was clear. Take a shot in the face of fear. Fist up in the firing line. Times are changing. Benvidos a unha nova edición de Padexando. Nesta ocasión desplazámonos ata Pontevedra, o berce do piragüismo galego. As augas do Lérez moldearon aos mellores das últimas décadas, pero nesta ocasión recibían unha modalidade pouco coñecida en Galicia. Na segunda edición, o Festival Internacional de Dragon Boat Cidade de Pontevedra tiña como gran obxectivo consolidarse no calendario galego. Un evento deportivo onde valores como o xogo limpo ou a capacidade de superación, xa o verán, están moi presentes. Xa presentamos a esencia, toca falar agora da competición e das características das embarcacións. No Festival Cidade de Pontevedra podían participar todos os clubes de Galicia que cumprían a normativa da Federación Galega, así como os clubes de fora da comunidade se así lle lo comunicara a Federación. Eran 4 categorías, masculina, feminina, mixta, onde como mínimo tiñan que remar 4 mulleres, e por último unha categoría especial denominada BCS, onde competían mulleres que superaron un cancro de mama, algo habitual nas probas que se organizan por Europa, pero con presenza residual nas regatas aquí en España. O formato da competición é por eliminatorias. Cada equipo terá que ir superando duelos contra outra embarcación ata chegar á final. A distancia das carreiras, neste caso, é sempre de 200 metros. Os barcos teñen personalidade propia, destaca a impoñente cabeza de dragón que locen na proa e a correspondente cola na popa. As tripulacións están compostas por 10 padexeiros, un timonel e un capitán que marca o ritmo cun tambor. Non son moitos, pero teñen algún elemento en común cos utensilios que se empregan no piragüismo de augas tranquilas. As pás son semellantes ás que se usan na canoa. As diferenzas principais son que as de Dragon teñen a folla máis estreita e a pértega un pouco máis curta. Nas categorías masculina e mixta, ao haber un número considerable de barcos inscritos, houbo que facer unha contrarreloxo. Os 8 mellores tempos pasaban directamente aos cuartos de final. Son imaxes destas primeiras eliminatorias onde os equipos da Escola de Piragüismo Cidade de Pontevedra, organizador do festival, marcaban a pauta nas distintas categorías. Nestes barcos son de 8 participantes, 10, máis o timón e o tambor. No barco o máis importante é o timonel, xa que é bastante complicado levar o timón, controlar as correntes, as olas, a distinción de pesos. Sempre intenta colocarse o un peso máis significativo no medio, para equilibrar o barco, e logo cara adiante os máis débiles e cara atrás o resto. Por tambor tamén é importante para marcar as paladas que se dan, senón a xente de atrás pérdese. Pero o Cidade de Pontevedra non era o único clube galego. O Verducido, o Rías Baixas ou o Náutico Pontecesures tampouco quixeron perder este evento. Os veciños asturianos trouxeron ao Lérez varias tripulacións. O toque exótico ia correr a cargo dun equipo de padexeiros chineses que chegaban de Badalona, pero causaron baixa a última hora. Outra ausencia significativa foi unha tripulación portuguesa. Aínda así, preto de 300 deportistas competiron nesta segunda experiencia da Dragon Boat. Os cuartos de final ofrecéronnos a oportunidade de amosar distintas perspectivas das carreiras e así achegarlles un chisco máis esta modalidade onde se mesturan festa, competición e tradición.
Sen lugar a dúbidas, as padexeiras que máis aplausos espertaron foron as participantes na categoría BCS, loitadoras dentro e fora da auga. Tanto tiña que fora final directa. As dúas tripulacións participantes, unha de Asturias e outra cántabra, Cantabria Dragon Rosa, quixeron recompensar ao público asistente e tamén participaron na categoría feminina. As estelas rosas, como se fan chamar, pretenden visibilizar unha enfermidade como o cancro e animar a outras pacientes a practicar deporte. Remataba a mañá coas últimas carreiras buscando o pase ás semifinais, previstas para despois do xantar. Un esforzo con recompensa, xa que pola tarde comezaba a loita polas medallas. Ao mediodía, como actividade paralela, as deportistas María Eugenia Calvo e Carmen Díez ofreceron unha charla coloquio baixo o título Padexando contra o cancro no Dragón. Despois dun merecido descanso, os padexeiros encaraban a volta á competición. Xa só quedaban 4 equipos por categoría. Na feminina, unha das tripulacións do Cidade de Pontevedra acadaba o primeiro billete para a final. Na outra semi foron as rapazas do Pontecesures as que conseguían o obxectivo. O combinado asturiano e a outra embarcación do Pontecesures pelexarían polo bronce. Na categoría masculina, o Cidade chegaba a esta rolda con 3 equipos. Non puido conseguir o pleno e foi unha embarcación asturiana a que acompañaría a unha das tripulacións locais na final. Protagonismo compartido na categoría mixta entre o Cidade e a selección asturiana. Chegaban as semis con 2 barcos cada un. Acabaron en táboas, un billete por cabeza para o derradeiro desafío. Comezaban as finais de consolación. Últimos 200 metros onde o premio era subir ao terceiro chanzo do caixón. Na de mulleres, as tripulacións que loitaron polo bronce foron unha asturiana e outra do náutico Pontecesures. Nas imaxes podemos aprezar o papel das capitanas que co seu tambor marcan o ritmo das padexeiras. Nun apertado final, a medalla marchaba para Asturias, aínda que queda claro que nin moito menos era o máis importante. Na loita polo bronce na categoría masculina participaron 2 tripulacións do Cidade de Pontevedra. Moitas xeracións de piragüistas nunha mesma embarcación, xa que a normativa permitíalle competir xuntos a rapaces infantís A de 12 ou 13 anos con deportistas veteranos. Carreira moi táctica onde os últimos metros foron definitivos para coñecer aos gañadores. Derradeira loita polo bronce. Na categoría mixta, unha embarcación asturiana e outra do Cidade de Pontevedra loitaban para non quedarse en medalla. Os distintos tiros de cámara deixan claro que son tripulacións moi traballadas onde cada un desempeña perfectamente o papel asignado. Ao final, o bronce quedaba en Pontevedra. Achegábase un dos momentos máis emotivos do festival. O afán de superación destas mulleres case non ten límite e deixaron na auga todo o que tiñan dentro. Era a final directa para as 2 tripulacións inscritas nesta categoría especial denominada BCS, onde, como xa contamos, participaban mulleres que superaron un cancro de mama. Aínda que Sonia Tópico, neste caso, o resultado non foi o máis importante. O fundamental desta gran final é amosarlle á sociedade e a todas as enfermas que si se pode gañar esta carreira. É a categoría BCS, que significa supervivientes do cáncer de pecho. Ellas quixeron participar ademais na categoría femenina para demostrar que aínda que teñan un problema como é o cáncer, poden participar e competir contra unha persoa que non o teña.
Feito final desta segunda edición do Festival Internacional de Dragon Boat Cidade de Pontevedra coa disputa das finais. A primeira era a da categoría masculina. Competían as dúas tripulacións que non perderan ningún duelo ao longo da xornada. Dúas embarcacións intratables que tiñan que dirimir cal era a máis forte. Os asturianos e os galegos do Cidade de Pontevedra puxeron un ritmo moi alto dende a saída. Fíxense no axetreo do interior da embarcación debido ao ritmo tan elevado de padexo. Final moi traballada onde os deportistas do Principado ían arrapañando todo o que podían ata que conseguiron uns metros de vantaxe. Ouro para Asturias e prata para unha das moitas tripulacións que montou para o evento o Cidade de Pontevedra. Na categoría mixta, o Cidade tiña a opción de resarcirse da anterior final, xa que tamén competía contra unha tripulación do combinado asturiano. Un dos elementos que decanta a balanza neste tipo de carreiras por eliminatorias é a frescura coa que chegan á rolda final os deportistas. Xa dende os primeiros metros semellaba que os locais tiñan unha lixeira vantaxe. Ademais, a tripulación pontevedresa contaba cunha media de idade máis baixa que a dos rivais. Ouro para o Cidade de Pontevedra e prata para a selección asturiana. Unha victoria moi celebrada polas rapazas e os rapaces do Cidade. A última final programada era a feminina, onde dúas tripulacións galegas se enfrontaban por conseguir o derradeiro ouro en xogo. De novo, un equipo do Cidade chegaba á última rolda. Ao seu carón tiña unha embarcación do náutico Pontecesures. O contraluz que captábamos na saída dáballe un toque épico a estes últimos 200 metros da xornada. Pero o certo é que a final tivo menos historia do previsto e as mulleres do Cidade controlaron a carreira sen demasiados atrancos. Un novo ouro para as padexeiras locais e unha merecida prata para a única final na que participaba o Pontecesures. Como dixemos ao principio, o xogo limpo foi o santo e seña deste festival internacional. A competición foi moi bonita, hubo algún pequeño percance coa cabeza do dragón, pero polo resto, la verdad que a xente moi animada a la hora de aplaudir e nada, moi ben. Repasamos as clasificacións finais. Ouro e bronce para o Cidade de Pontevedra e prata para Asturias na categoría mixta. Ouro para Asturias e prata e bronce para o Cidade na categoría masculina. Coma na auga, no podio as mulleres da categoría BCS foron as que máis recompensas recibiron por parte do público asistente. Na categoría feminina, o náutico Pontecesures fíxose un oco no podio acadando a prata. O ouro de novo quedou en Pontevedra para o Cidade e o bronce marchaba para o Principado de Asturias. Na clasificación xeral conseguía o primeiro posto a Escola de Piragüismo Cidade de Pontevedra. A xente empeza a mirar máis hacia o río, o ruido, tamén que fan os tambores. A verdad que iso fai máis bonito o deporte. Isto foi todo. En 15 días volvemos con outra edición de Padexando. Isto é Padexando.